Temos en comunicación telefónica ao presidente do Clube Galaecía Raiz. Carlos Salvador, que tal? Boas tardes. Hola, moi boas tardes, Óscar. Bueno, a verdade é que o equipo non para, participa en moitísimas actividades e ademais con moitísimos integrantes, e tanto os maiores como tamén os máis pequenos. A verdade é que pois prácticamente cada fin de semana teñen algunha cita. Sí, a ver que cada fin de semana que hai probas de liga, levamos un número moi grande de participantes. En a maioría das categorías obtemos resultados de podio. Entón, estamos moi contentos porque levamos uns meses nos que fin de semana sí, fin de semana tamén, collitamos resultados moi bons, tanto en categorías veteranas como en nenos, que é o máis importante para nós. Bueno, penso que falábamos antes a micrófono pechado, a última proba celebrada foi no Porto do Son, ali estiveron integrantes, como nos comentas, de todas as categorías e demais en diferentes modalidades, non? E tanto na Liga Galega OP como tamén na Spring. Sí, así é. As diferentes probas de Liga Galega son ao longo do ano, a última foi en Porto do Son. Temos máis de... son casi 20 categorías. Temos prácticamente en todas alguén no podio. É decir, creo que é unha nada máis en que non temos ningún participante que non obtenga medalla. Bueno, falábamos en concreto destas probas que son a OPE, pero tamén o equipo participa con varios integrantes nas probas de mountain bike. Sí, máis que nada, somos un dos clubs máis numerosos en mountain bike. E o día 22 do mes que ven, pois imos facer unha proba, organizar unha proba da Liga Galega, xa que somos un dos principais clubes de mountain bike. Uh-huh. Bueno, e non queda aí a cousa, non? Porque lembro que xa este pasado verán falábamos con integrantes do voso clube que celebraban o que disputaban, mellor dito, en Ourense, unha proba do Campeonato do Mundo de Rais de Aventura. De feito, tanto Felipe Peña como tamén Juan Carlos Vázquez, que estaban integrados no Team Keltoy, remataban en unha estupenda posición, creo que subían ao podio, remataban terceiros, pero se clasificaban para disputar, fai non demasiado tempo, foi a finais do pasado mes de setembro, unha proba en Canadá. Como lles foi? Sí, a verdade é que é moi bueno. Foi o Campeonato do Mundo, realmente. É a proba final das series mundiais. A verdade é que conseguiron finalizar a carreira, acabaron no posto 14. Temos que ter en conta que van equipos de todo o mundo, os mellores. Estamos falando dunha proba de máis de 600 kilómetros, que pode levar incluso ata 9 días de competición continuada. Entón, o finalizala é xa un éxito. Entón, conseguir que sexan os 14 do mundo, pois, máis por arriba. Bueno, sí, xa rematar é todo un éxito, pero como ti nos comentas, rematar nesa posición, en ese posto 14, para estar realmente satisfeitos, non? Sí, porque ademais estamos a ter en conta que son xente que non se dedica profesionalmente a iso. Entón competir, estar á altura dos mellores do mundo, que viven e traballan e incluso cobran por facer ese deporte, é todo un mérito. E tendo en conta, ademais, que participan moitos equipos, creo que sobre 60, eso é estar, pues podemos decir, na élite mundial. Sí, por suposto, é un dos mellores equipos do mundo, e sempre son a ter en conta neste tipo de probas. Damos conta que poden participar ata 100 equipos neste tipo de probas. Entón, acabar por encima dos 20 primeiros é un éxito rotundo. Bueno, pues encantados con esa participación de integrantes do clube en Galaecía Raiz en esas probas a nivel mundial. Por certo, tamén hai que falar de unha actividade que o clube se vai a encargar de organizar. Falábamos tamén antes desa primeira proba de orientación nocturna, que en concreto será o día 22 do mes que ven en Bergondo. Sí, así é, como comentaba antes, ese día, a verdade é que aproveitamos e facemos dúas probas, non? Mañá, que corresponde á Liga Galega, ao Campeonato Galego de bici de montaña, de mountain bike, vale? Entón, logo, a continuación, aproveitando que ven moita xente de toda Galicia, facemos esa proba nocturna que é de orientación a pé.
de carácter popular, non está integrada na Liga Galega, pero nos tiñamos unha proba faianos que era moi popular, na que se facía orientación nocturna, tiña moito acollemento, queríamos retomala en a que non fose no mesmo concello, porque creemos que é unha forma moi atractiva de facer ver a xente o divertido do noso deporte. E sobre todo, pensa que é atractivo para os participantes que sexa nocturna. Sí, claro, porque a peculiaridade de ter que levar frontais para manexarse polo monte de noite, pois eu creo que tanto a xente maior como incluso os nenos, que tamén é para nenos, faina moi atractiva para eles. Bueno, pues quedamos pendentes, apunten esa cita o día 22 de novembro coa celebración da primeira proba de orientación nocturna que organiza o Clube Galaecia Raiz. Pois Carlos Salvador, moitísimas gracias, como sempre, por atender a chamada de Radio Culleredo. Seguimos falando estes días. Nada, moitas gracias a vos por estar sempre pendentes. Igualmente, un saúdo.